E continuamos as voltas no río Anta. Esa ferventa, que é realmente espectacular, vai ao ancho do río, non se aprecia porque ainda fai un plano máis arriba, pero para que vos fagardes unha idea, é a ferventa do Muín de Espantar. Esta queda chula, queda augas abaixo das que estuvemos do Pozo Negro do río Anta. Hai unhas construccións, tanto aquí como na parte superior da ponte, alá ao fondo atravesa a carretera. Categoría. É como vos dicía, onde estamos? No entorno da Serra da Groba, buscando tesoros. E vamos alá. Por certo, se vos gusta, metelle un me gusta a isto ou outro vídeo, vale, alá, andando.